Cun pouco de retraso sobre a hora prevista, bueno, con bastante retraso sobre a hora prevista, porque hoxe foi un día bastante tolo para quen vos fala. Comezamos unha nova emisión en directo do Bar Celeste, aquí na canle do Bar Celeste en YouTube, e imos falar de dúas cousas realmente hoxe. Un partido que tivo moi pouca historia dende o punto de vista do Real Club Celta, ese 0-3 que o derradeiro clasificado, o Real Oviedo, yendo só o Real Club Celta en Balaídos o domingo, mal xeito de pasar un domingo, hai que dicilo. Facía tempo, había tempo que eu non tiña un domingo no que me sentía tan mal, pero bueno, 0-3 foi o resultado. Eu agardaba, evidentemente, como a meirande parte do celtismo, outra cousa, e o que tivemos foi pois unha nova derrota na casa. O Celta continúa a facer unha moi boa tempada, pero na casa realmente uns números verdadeiramente desastrosos. Diso haberá que falar, e despois tamén dese partido que o xoves, dentro de 2 días, imos ter en Balaídos, Celta perante o Friburgo, con 0-3 tamén de desvantaxe, e unha situación bastante complicada para o noso equipo para tratar de chegar ás semifinais desta Europa League. E para falar disto hoxe temos a convidados que xa están preparados ao outro lado da liña cibernética en Suecia, o noso bo amigo o Cumbias, Joaquín Avellán. Que tal, Joaquín? Boas noites, como estamos? Por aquí contraprogramando un pouco a Champions League, ¿no? Bueno, tampouco Claro que era sí. esa a intención, ¿no? Pero No, semella que sí. outro día lembras que contraprogramamos o Real Madrid. O Sí, Venres. bueno, pero contraprogramar o Real Madrid non hai problema, non? En principio. O Atlético Barça sí semella un partido máis interesante despois do ocorrido en Barcelona, non? Pois sí. Bueno, pois aquí estamos, Antón, dispostos a falar un pouco do partido e de como vemos ese partido trascendental, se a xente cree ou non cree. E bueno, como ti decías, Antón, domingo de moi malas sensacións, domingo moi triste. Un Celta que dá a sensación co partido de Alavés, co partido do Friburgo, con este partido de estar no seu momento máis baixo, e ter, pois, como todos os equipos ao longo da tempada, momentos máis e menos finos, e o Celta ten moi mala pinta nesta altura da tempada. Pois sí, realmente, é un momento importante, ademais da tempada, en ambos frentes. E diso imos falar tamén co noso amigo celtista de pro tamén, profesor titular de Filoloxía Inglesa na Universidade de Vigo, Jorge Luis. Bueno, que tal, Jorge? Que tal, como estades? Pois, bueno, supoño que coas mesmas sensacións que tendes vos, non? Eu non lembro realmente un domingo de sensacións tan estranas no campo. Este ano ninguén marchou do campo, non é unha cousa que en Balaídos se doite facer, realmente, é unha cousa que a mí non me gusta moito, pero é verdade que é unha forma que a xente ás veces ten pois de amosar un certo enfado co que ve, non? Pero bueno, eu penso que é algo que non se debe facer, cada quen que faga o que queira, pero me parece que, bueno, está o partido non remata de que o árbitro asubia o final, pero bueno, sí é verdade que comparto esa sensación con vosotros, non? Unha cousa que non sabemos moi ben que pasou, pero o certo é que os 3 últimos partidos, os 2 de Liga e o partido do Friburgo, pois encaixamos 10 goles, en Liga temos 7, unha cousa que, bueno, non tiñamos tantos ata agora, e votamos polo chan moitas cousas, unha delas esa. Esa sensación de que eu penso realmente que non sentou nada ben a eliminación do Olympique de Lyon. Sinceramente o digo, penso que o feito de conseguir ese éxito, de pasar cara a seguinte fase e estar aí, deunos outra sensación radical. Se tiveramos gañado o partido do Alavés, pois 3-0, penso que outra cousa sería, pero aí entramos nunha dinámica da que non estamos a sair. Como moi ben decía Joaquín antes, eu si penso que moita xente nestes días
da prensa especializada pois se preguntaba se estos son pois unha mala semana, cansancio, baixas, síntomas de agotamento. Eu penso que non as cousas non invitan a nada positivo. De todo un pouco. É certo que hai baixas, eu penso que non estea Miguel Román, que non estea Starfel clave para o que non estou en pasado, pero clave. Non sei ata que extremo, pero penso que moi clave. E tamén se xuntou co que, bueno, os recambios que había, que outras veces pois teñen saído ben, e aquí mesmo o dixemos moitas veces, non? Esa recuperación de Edu que tan ilusionados estábamos, pois os últimos partidos ten encadeadas actuacións realmente moi pobres, moi pobres. Entón aí estamos, non sabemos moi ben que pasa, o único positivo é que parece que, bueno, que coas esa sensación de que, vale, a permanencia xa está asegurada, entón parece que esa lousa se quita de enriba, pero unha mágoa, porque tivemos realmente dúas boas oportunidades, tanto co Alavés como outro día, sobre todo máis a do outro día. Tres últimos partidos que eran 9 puntos case que tiñamos que ter para estar aí perexando. E agora o calendario que temos é un calendario bastante máis complexo que os partidos que deixamos. Entón, claro, a sorte é que os que están aí pues están empurrando, pero o resultado en xeral é tan mediocre en termos xerais que, bueno, onte o Getafe pues non foi quen de gañarlle o Levante, co cal aí seguimos. Entón, bueno, porque estamos instalados nesa mediocridade xeral, ¿no? Pero bueno, é unha mágoa, porque eu penso que despois do outro día eu compro ir a pelexar contra o Friburgo, o 100%. É o que tes que facer. Realmente o Friburgo, ese partido, penso que ninguén quedou descontento porque o Friburgo foi moi superior a nos. Moi superior. Moi superior. Foi un partido que perdemos con todo merecemento, realmente con unhas boas xogadas do Friburgo e un bo fútbol que foi moi superior ao noso plantexamento. Unha vez que tes eso, pois eu non digo que tires nada, non é tirar a volta, pero, hombre, o mellor un achegamento distinto o que foi o partido do Oviedo por parte... Daba igual, Jorge, daba igual. Íbamos a perder igual. Sí, quero dicir, eu estou seguro. Vindo que pasou despois, eu penso que si. Tampouco ten moito sentido, non sei como vedes vos, que con ese plantexamento vamos xa 0-3 e de repente queres facer cousas. O mellor xa non é o momento. Arrisca xogadores que o mellor pois poden mancarse, podes ir ao próximo partido dun xeito peor, non? Pero non sei, foi un plantexamento tan ridículo o que vimos outro día que eu tampouco sei moi ben. Tamén teño que decir que así como no partido do Friburgo, xa falamos Antón e máis eu, fomos moi superados, e a imaxe foi moi triste do Celta, dun Celta impotente, dun Celta sen creatividade, moi frouxo en defensa. O partido do Oviedo tamén, quero decir, tampouco foi un Oviedo que, quero decir, o 0-3 para mí foi un pouco engañoso, quero decir. Marcaron a primeira que tiveron, que foi unha xogada de pinball, non fixeron nada durante a primeira parte, marcaron a segunda que tiveron no 44, e logo o Celta, a min extrañoume moito que o Celta non conseguise marcar. En casa, contra o colista, 0-2, eu agardaba, pois mira, pois imos ter ese momento de... Para min, iso a min mentalmente, non sei se aos xogadores, pero a min mentalmente deixoume moi máis sensacións pro partido do Friburgo. E vemos aí ese momento onde houbo 2 remates consecutivos que non viron rede, que case empatamos. En ese momento o empate mudaría o partido por completo. Eu penso que ese sería pois o mellor ter un partido como os de antes, ¿no? Como os de hai meses, de repente empezas palmando e gañas a 3-1, 4-1, perfecto. Pero non mete eses 2 tan seguidos, tan claros, que aí sí que é verdade que foron tiros moi a ver que pasa, non? Mira que Fer López é un xogador que atina super ben, estivo bastante mal neste partido, Antañón tivo esa mala sorte de que o primeiro tiro pois rebotou, o segundo tampouco entrou, e claro, xa cando chegou o segundo gol, xa perto do descanso, cando todo o mundo esperaba que o descanso fora revulsivo, ¿no? De esa charla de Claudio, esa, bueno, arranxamos cousas e había tempo. Claro, ir no 47 con 0-2 é unha cousa que pesou moito, psicolóxicamente, moitísimo. Sí. A min é iso que a min frustroume un pouco a sensación de... Porque se non somos quen de marcar, tiñamos todavía 45 minutos para xogar contra o Oviedo. E se en 45 minutos non fomos quen de marcar un triste gol o colista da Liga,
para min a sensación, sei que son outros 90 minutos, sei que vai ser outra mentalidade, tamén sei que por como son estas cousas, se eu estou mentalmente desgastado de tanto partido, non quero imaginar os xogadores, que xa teñen que saber nin que partido están xogando, quero decir, son un montón de partidos seguidos. Pero se non fomos quen de marcar o Oviedo en 45 minutos cun público animando e con tal, eu o do Friburgo se pon moi de cara dende o principio, o vexo totalmente imposible. Pero para min a pregunta, Joaquín, Jorge, estamos hoxe en petit comité, ¿no? Como se adoita dicir, porque pues, algúns dos outros invitados caíron por diferentes razóns, pero bueno, temos un tempo para falar disto e quero facer a primeira pregunta que penso que é difícil de responder, pero a ver que pensades vos sobre isto. Mais aló das baixas, porque evidentemente falta Starfelt, falta Rueda, faltan xogadores importantes, pero máis aló diso, e do feito de que eu levo dicindo ao principio da tempada que o plantel é bastante curto, esa é a miña opinión, outros poden non estar de acordo, pero máis aló desas baixas, que son importantes, evidentemente, que está a pasar para que o Celta encaixe tantos goles e mesmo na casa contra o derradeiro equipo da clasificación non sexa quen de marcar un só gol. Iso é o que eu non comprendo. Unha sangría de goles encaixados e despois unha inoperancia en ataque que é preocupante, non? É certo. Para min, eu creo que engado, Joaquín, esta pregunta de Antonio que di, de verdade é tan importante Starfelt? Adiante. Para ti, Jorge, unha pregunta. Para ti, Jorge, ti crees que a min, pues, quero dicir, Starfelt é importante no equipo, pero vos credes que con co partido que fixemos, se xoga Starfelt, gañamos? Non, que non, nin Starfelt nin Pablo Maldini, quero dicir, fallaron máis cousas, pero bueno. Sí, hombre, non sei, o mellor palmamos, pero penso que, a ver, é verdade que os moitos dos goles dos últimos momentos, tanto do día do Friburgo como do día do Oviedo, chegaron por centros laterais mal defendidos. Esa é unha especialidade de Starfelt bastante importante, non? Non hai outro xogador que faga tan ben iso. É verdade que houve un partido que a Edu fixo un pouco de Starfelt un día que xogou estupendamente ben, pero outro día o problema que tiñamos era que era un partido que estábamos lentos, que chegábamos tarde a prácticamente todo, non? E realmente o Oviedo estaba colgando centros que parecía un equipo de moito máis arriba, non? Eu non lle teño visto este ano desplegar ese tipo de xogo. Pero é importante, penso que máis importante do que nos pensábamos. Sempre falamos de que Marcos e Starfelt é unha defensa, un bloque sólido. Tamén penso que é moi importante a falla que se fala pouco, pero penso que a baixa de Miguel Román agora mesmo é case máis importante que a de Starfelt, porque non hai ninguén que estea desplegando xogo aí no medio. Claro, é que o centro do campo é importante. Claro, é que o centro do campo aí tiñamos unha peza importantísima. Para mí é o gran problema do Celta agora mesmo. Claro, é que se atrás tes problemas, no medio non organizas e diante non estás moi enchufado, aínda que temos as dúas versións, porque o partido do outro día foi un pouco como o reverso do que pasou co Alavés. O Alavés comenzas sendo o Bayern Múnich, marcando 3-0, pim, pam, pum, pim, e de repente te calcan 4. Un equipo que non ten marcado 4 goles, ni de coña esta tempada. O Oviedo mesmo, cando marcou... O Oviedo non gañara fora de casa máis que un partido. Un partido. Un gol contra Valencia, entón, bueno. É moi triste. E lembramos, o partido de ida foi aquel partido aburridísimo, 0-0, onde, bueno, non pasou nada e non tiñamos todavía os reforzos que collimos no mercado de inverno, non? Pero xusto con un equipo reforzado, en teoría, con máis arriba, e un plantexamento que non tiña por que ser demasiado pouco efectivo sobre o papel, pero o problema é que, claro, se xa en 4 minutos coa primeira xogada, porque foi a primeira xogada que te coloca un balón, ese rebote, vale, que lle pode pasar a calquera, porque foi, como diste, Joaquín, moi ben, un pinball estrano que iso, bueno, lle pasa a todos os equipos, non? Pero despois non, despois xa non foi tan pinball, non? Hubo, bueno, para nada. Baixas
no global, ¿no? Do xogo, ¿no? Joaquín. Sí, para min é normal, porque todos os equipos teñen subidas e baixadas. Podemos poñer exemplos como, por exemplo, o Arsenal, que está nun momento moi triste da tempada, Sí. indo ao fútbol internacional, por non querer facer dano na liga, porque tamén hai outros equipos que están en baixa forma. Pero, o sea, que quero decir que ata os mellores equipos teñen as súas semanas de un baixón de nivel claro e moitas veces é difícil de explicar. Eu creo que son dinámicas tamén. Para min este tipo de eliminatorias, un equipo como Celta que non está acostumado a xogalas, ten que quemar moito mentalmente. Ti vas a Friburgo con toda a ilusión e tal, e se nos estamos fastidiados, non quero imaginar os xogadores tamén. Levar un 3-0 tan duro no Friburgo, ten que anímicamente deixar moi tocados os xogadores. E despois diso, pois sí, para mí o medio do campo non me transmite moito, non é quen de ter o control do partido, e a liña defensiva está moi frouxa, moi frouxa. Pero bueno, é que tamén eso todo está moi ben, pero tampouco explica por que non fomos quen de marcar o equipo máis goleado da categoría, en casa. Así que creo que en xeral é un problema en todas as liñas, en un baixón que xogador está en forma do Celta. Jutgla, porque non só me sai Jutgla, non hai outro xogador que este no seu mellor momento de forma que eu destes penso, Joaquín, intres. iso que comentas para min é importante, porque eu tiña apuntado aquí, cando falamos ás veces dunha magnífica actuación coral do equipo, estamos a ver o contrario. Un desastre global do equipo, non hai prácticamente ningún xogador ou moi poucos que estean a bo nivel, non? Entón, levamos un tempo no que nos pasa isto, non? Que ou facemos un partido coral fantástico ou facemos un desastre igualmente coral, non? É moi complexo ter estas cousas, non? Cando o partido é bo globalmente nos custa bastante dar puntos porque todo o mundo os merece, non? Este é o caso contrario. Aquí é que é moi complexo esta semana dar 5-3 e un punto co que pasou. Non se poden dar, non se poden dar puntos. É que non se pode. Inviable. A única persoa que un pode pensar que cando saiu, pois fixo o que había que facer e o mellor intentou buscar pois gol e cousas por todas as vías posibles, foi Jutgla, que tampouco o conseguiu porque, bueno, estivo aí a piques, pero bueno, cando xa saiu o desastre era tal que era moi complexo, non? Pero nos últimos partidos sempre falamos de que Williot estaba pois tamén indo cara arriba e fixo moi bons partidos, pero tamén é certo que leva un par deles bastante perdido, ¿no? Bastante, outra vez, retomando sensacións que pensábamos todos que estaban xa esquecidas, ¿no? Williot é moi dependente do nivel do equipo, Sí. Cando Williot brilla e cando Celta ten un xogo coral, sí. E pode atacar os espazos, e pode aparecer con... Porque Williot non é un xogador de... Quero decir, sí que ten regate, sí que é un xogador autosuficiente que é capaz de xerar as ocasións, pero non un xogador de pedir o balón 50 veces por partido, quero decir, o bo Williot cando aparece 3-4 veces e crea 2 ocasións claras. Sí. O sea que, sí, un momento malo da tempada. O Gallá, que sería unha gran grata sorpresa, que para min prácticamente, pois como xa decía antes, imposible que a esta dinámica remate os xoves e polo menos hai que ser un pouco realistas e non pedir unha remontada total, pero un Celta que dé a cara contra o Friburgo e polo menos que gañe o partido. ¿No? Tampouco fai falta gañar de 3 o Friburgo, que sería moi difícil. Eso é algo que estábamos falando estes días, eu falaba con máis xente, ¿no? Supoño que a sensación que todos queremos é esa, ¿no? Que polo menos non pases, pero que na casa pois poidas pois gañar, aunque sea un 0 ou 2-0 ou un empate ou algo que non sexa tan catastrófico, porque agora mesmo non nos podemos permitir comezar o partido e que de repente nos primeiros 5 minutos por unha baixa de defensa ou por un problema te calcan un e xa tes por riba pois case 90 minutos de desastre, non? Eso sería anímicamente un pau gordísimo, incluso que moi duro, sí, para o resto dos partidos, non? Porque está claro que si sempre falamos de que ata agora houve partidos nestes meses que contábamos con non puntuar e puntuamos
e outros que, pues, que se esperaba puntuar e non se fixo. Agora, claro, que temos por diante, pues é esperable que non rascar excesivos puntos e confiar en que pasa isto. Pero canto antes nos podamos centrar en recuperar a forma, eu penso que mellor, non? Porque, a ver, eu vexo moi complexo. Eu teria esperanzas se outro día pues, tivese visto un partido dun dominio claro por parte do Celta, de un plan B que resultase de unha victoria na casa cun 4-0, vale, aí sí que podes ter, vale, alternativas de o mellor se pode facer algo, pero despois destes 3 paus consecutivos, 2 deles na Liga de forma estrepitosa contra rivais que non en teoría pues teñen menos entidade de canóns. Se queremos ser o quinto, Jorge, temos que gañar este partido. Se queremos ser o quinto, non podemos perder puntos co Alavés, puntos co Oviedo, encarar agora Barça e Villarreal, claro, sen ningún tipo sen a caderna máis que si o partido do Valencia, que moi ben, pero é que os outros eran tamén moi importantes, eran puntos con que se contaba. Entón, claro, se tío que querese a permanencia quedar noveno décimo, vale, bueno, eso penso que sí o vamos a quedar, pero é que este ano estábamos plexando, penso, por outras cousas, sobre todo tendo en conta que existía a posibilidade de volver a xogar o ano que ven en Europa. Entón, non sei, pensades que ese plantexamento que o mellor, vale, tampouco sei que outra cousa podría ter sido posible facer no partido do outro día de inicio. Pero non pensades que tamén xugou moito na nosa contra estar pensando en que se pode remontar os xoves e, bueno, como é o colista, imos ir a ver que pasa. Esa pregunta, Jorge... Por suposto. Non sei. Esa pregunta, Jorge, que ti fas ten moito que ver cunha que teño aquí apuntada tamén para facervos, que é que en moitas ocasións, evidentemente, aplaudimos a Claudio polas súas boas decisións. Eu teño a sensación de que neste partido fronte ao Oviedo, grande parte da culpa, por así dicilo, ou da explicación do que ocorreu, ten que ver co plantexamento de Claudio. Que porcentaxe máis ou menos lle dades niso? Estades de acordo ou pensades que é simplemente que os xogadores non están... Eu esculpo a Claudio totalmente. Fixo o que tiña que facer. Ti non podes reservar, tendo cuartos de final de Europa League, que vai ti a saber cando nos volvemos a xogar. Non pero cuartos de final, Joaquín, con 0-3. Da igual. O sea, aunque foras 5-0, ti non podes pensar que ese non é o partido máis importante da tempada. Puso o que tiña que poñer, os xogadores que tampouco saiu juvenil sacaron xogadores que foron en moitos partidos importantes e titulares. Xogou Matías Vecino, xogou Bilio, xogou Pablo Durán, xogou Marcos Alonso, quero dicir, que non saiu co juvenil B, xogou co xogadores pero non penses que non houve resposta, é dicir, saes con ese plantexamento que evidentemente está pensando moito no partido dos xoves, pero despois, cando as cousas se torcen dun xeito tan evidente, eu agardaba un pouco máis de reacción por parte de Claudio, por iso dicía. Pero que tiñamos, quero dicir, sí, Jutgla era o mellor xogador, quizás un Jutgla que xogara de cara, pero Borja non está ao 100%, Jones quizás, non sei, é que tampouco creo que agora mesmo o Celta este en disposición de sacar un 11 50 veces mellor do que sacou outro día. Home, para mí sí, quero dicir, a Antañón, pois eu quizás poñere a outro, un xogador con máis experiencia, un pouco máis rodado nun partido de primeira división, que podes alcanzar a quinta plaza. Pero para min é moi pouca culpa de Giraldez, que ten que reservar todo o que ten, se el cree que temos algo, para contra o partido contra o Friburgo. Pero eu non o vexo tanto así, simplemente porque penso que o partido contra o Friburgo, en principio, a remontada é moito máis difícil que poder gañar un partido na casa o derradeiro clasificado da clasificación de Liga para acadar ese quinto posto, despois de saber, ademais, os resultados que se deron, non? Entón, eu sí que lle dou, neste caso, unha parte de culpa a Claudio, así como en outras ocasións, pois aplaudo a Claudio e sigo a dicir que está a facer un magnífico traballo, pero ás veces penso que se trabuca, en este caso é un deses casos, Jorge. Sí, eu tamén penso que é moi así, non? É verdade que tamén é certo o que decides, non hai moito máis que xogar, pero sí que penso que non era un equipo de non ter o partido o xoves, Claudio non saca ese 11 de partida. Seguro que non.
Entón, claro, xa dende que comezamos así, estás dándolle máis importancia ao seguinte partido, que é verdade, eu o podería entender se ali tivéramos perdido 0-1. Perdón, 1-0, perfecto. 1-0. Hai posibilidades, ou incluso 2, hai Aí posibilidades. a eu, claro. Pero neste caso, que é tan claro que os 3 puntos de ese partido en concreto non te garanten tampouco, pero das un paso moi importante para intentar estar de novo o ano que ven en Europa, podendo exixir cousas, podendo pedir cousas e un proxecto ao longo plazo para voltar a xogar. Claro, confiar todo con ese 3-0 a sacar unha cousa que non é a que está o 100%, non é que fixéramos unha cousa parecida ao do Ludogorets, pero case. É un plantexamento de isto podo arranxalo con calquera cousa e xa veremos que pasa despois, non? Aí penso que dende o momento que non tería sacado ese 11 de partida, algo estás facendo un pouco distinto. Eu é que faría, a verdade. Incluso non sei, non concibo facer outra cousa. Tampouco me parece a mí que se xogase porque que xogadores, que 3-4 cambios faríades vos? Eu tendo que Jutgla por Pablo Durán, seguramente. Sí, por exemplo. Antañón pola dereita, pois non sei se quería xogar con Aspas, pero Aspas vai xogar os xoves, seguro. Claro, pero sí, bueno, sí que a ver, un domingo xoves podría xogar. Joaquín, se ves os cambios, non? Se ves os xogadores no banco, pois estaba no banco Aspas, Jutgla, Borja, Moriba, Mingueza, é dicir, todos xogadores que poderían ter aportado, non? Quero dicir que está claro para min que neste partido Claudio estaba, eu penso, a tentar nadar e guardar a roupa para o partido do xoves claramente, non? Para min, como digo, é lógico. É o que ten que facer. O sea, eu é que o que non, quero dicir, o único que é criticable para min é pois o malos que son os xogadores, o mal que saiu o partido. Pero é que tes que facer, es que non tes, se vas a entrar a Europa, entendo que estes 3 puntos doe moito e tal, e agora se complica a cousa, pero é que son os cuartos de final. E tes un 5% de posibilidades, pero están ali. Está ali o 5%, tes que ir con todo por eso. Pero é verdade que tampouco, a ver, en outros partidos se tivo máis acerto. É certo que Jutgla tivo unha ocasión que puido entrar, é certo que ese doble remate de Antañón e Fer López noutro momento pues era un gol bastante claro. Quero dicir, non xeramos moitísimo, pero ainda así, o que ti dis antes, non? É que é tan estrano non terlle metido un gol ou un par de goles moi extraño a este equipo como xogou outro día, porque o partido de ida non tivo nada que ver con este, foi outra cosa en xeral, non? Tamén é certo que sobre o papel a alineación que plantexaba o Oviedo era un pouco máis para o partido que se estaba a xogar. Entón, claro, tamén pois iso afectou un pouco. Mira, por criticar algo de Claudio, é certo que tamén todo cambiou moito co gol tan temprano, tan cedo do partido por completo. O Oviedo estaba moi forzado a gañar este partido. Tiña que ganalo sí o sí. É certo que non fomos quen de ver o plantexamento de Claudio, porque xa decimos que foi torceuse todo nos primeiros instantes, pero para mí sí, eu esperaba un partido plácido para o Celta, porque esperaba un Oviedo máis volcado que o Celta, e o Celta con espazos e con tal, eu pensaba que iba, por exemplo, iba a xogar Jones arriba e atacar os espacios do Oviedo que se esperaban no minuto 60, 70, pois íbamos a encontrar por ali moito oco, pero bueno, o fútbol é así, os partidos cambian é o bonito do fútbol tamén, que un detalle nos primeiros 5 minutos cambia todo. Veremos como que pasa, como ali en Friburgo, pois somos quen nos de marcar no minuto 10-15 a eliminatoria, porque eu quero ver os xogadores de Friburgo baixo presión. A ver se xogan tan ben como xogaron contra... Iso realmente eu penso o mínimo que se pode pedir do Celta na volta. A intensidade, tentar marcar a xiña e poñer os xogadores de Friburgo en certa tensión, non? Porque senón realmente vai ser moi difícil. Un gol tempraneiro penso que sempre é importante, nestes casos é máis importante aínda porque xa están os fantasmas rondando pola cabeza, entón tes que preparar un pouco, claro, un 0
ti dis, vale, son un par de goles, pero que un par de goles non tens que meter os 4, un par de goles te levan a prórroga, te levan os penaltis, quero dicir, hai opcións para que non o fagas ben, non? E o fútbol, como decides, tamén é así, o sea, en cantas veces estas cousas se deron. É verdade que o mellor con equipos con outro plantexamento e con outro fondo de armario, por así decir, non? Pero que estamos cansados de ver en estas fases das competicións resultados que ninguén esperaba e que de repente pues se dan, ¿no? O normal é que, bueno, que certas cousas non se remonten, pero que todos tenemos na cabeza remontadas de 3, 4 goles sen ningún tipo de problema, non? Mira a remontada que fixo o teu Liverpool, o Barça. Sí, vale. O equipo é distinto e tes un fondo de armario diferente, pero é verdade, ninguén daba con ese 3-0, con ese xogo contundente, ninguén daba a posibilidade de que o Barça non metera un só gol. Claro, ese é o tema. Liverpool, ¿no? E claro, é un partido redondo por todas partes e foi así, ¿no? Ou aquela tamén Copa Europa que perdeu o Bayern Múnich 1-2 co Manchester United nos últimos 2 minutos, ¿no? Gañando 1-0. Aquilo foi impresionante, sí. E non mentamos a mística do equipo madrileño, a mística do Madrid. Sí, o Celta ten que facer algo así, ten que facer unha mística, unha... Bueno, a ver, en realidade ten que sair con a intensidade non se pode negociar. O sea, o Celta ten que sair o partido máis intenso e máis agresivo da toda a tempada, sen dúbida. Está claro. E a marcar, antes da segunda parte, a marcar o mínimo 1-0, e logo a ver os alemáns como xogan, co campo en contra. Oye, que ti marcas o 1-0 ou non, ou que o campo vai en contra, o Celta xoga ben e tal, e o Friburgo é superior, das a man ao rival e punto. Pero o Celta ten que estar ali. Non é admisible un partido como contra o Oviedo, contra o Friburgo. Eu tampouco penso se o Friburgo vai especular, vai chegar para intentar contener, que non pase iso de que lle marquen moi pronto, porque se o protexamento ese, pois o mellor aí temos opcións, non? Porque sempre que iso pasa, normalmente non sae ben, non? Cando alguén vai amarrar un resultado, por moi abultado que sexa, ou se outro equipo, por lo que sexa, consigue filtrar un pase ou meter un gol tempraneiro, pois xa empeza a entrar o medo, non? E iso... Sempre. E ti o decías antes, quero dicir, xa non en competicións, non? O que lle está a pasar nestes últimos intres de Liga ao Arsenal é unha cousa psicolóxica absoluta. É un exemplo. ¿no? Porque un exemplo clarísimo. O sea, tes unha vantaxe, unha folgura, xa estás vendo a liña de chegada e de repente estás empezando a sentir o alento do que tes detrás e ti mesmo estás empezando a non saber que facer con equipos contra os que eres moi superior, abiertamente superior. Non? Entón, claro, o medo sempre é unha cousa... A psicología do fútbol... O deporte en xeral, pero no fútbol é sempre estas cousas. ¿no? 2:22 minutos aquí nos Estados Unidos, 7 horas máis en Vigo e, bueno, pues finalmente a Universidade de Cambridge deixa que a nosa amiga Susi Bugallo entre en directo Susana, no Bar Celeste. Que tal, Susi? Como vai todo? Que tal, Susi? Que tal? Hola a todos. Hola, Joaquín. Hola, Jorge. Hola, Antón. Pois nada, tarde, pero cheguei ao final. Uns problemillas aí entre o audio que non funcionaba e traballo que ainda teño aquí acumulado, pero bueno. Iso entendo moi ben. Pero aquí estamos. Bueno, como xa pasamos a falar do partido dos xoves, porque realmente o partido do domingo está... rápido, hai que pasar isto. Está analizado e, ademais, eu penso que criticado, porque realmente eu sentín unha verdadeira impotencia nese partido tamén, non? Van 2 partidos seguidos cunha certa impotencia de sentimento, non? O partido en Friburgo e despois o partido fronte ao Oviedo. 2 preguntas rápidas para Susi, xa que aparece agora na emisión. Como podes ti tentar explicar o que está ocorrendo co Celta nestes últimos partidos? Moitos goles encaixados, pouca presenza en ataque, partidos de verdadeira impotencia en moitos casos, e despois falamos un pouco das túas sensacións sobre o que pode ocorrer o xoves en Balaídos. Sí, que iso de moitos goles encaixados é que son 12 goles encaixados en 4 partidos, é que é unha barbaridade. E se fora o caso de que estamos a marcar moitos goles tamén, que somos deses equipos que xa nos pasou na primeira tempada con Claudio, que tamén encaixábamos moito, pero marcábamos, bueno, bastante para ser nós.
pero claro, non está a pasar. E bueno, o do domingo doeu. Eu non lembraba pasalo tan mal en Balaídos dende hai bastante tempo. O que pasa que, claro, comparado co Friburgo, para min o do Friburgo non doeu tanto, é certo que non se xogou ben, foi un mal partido por parte do Celta, pero sí que vin unha superioridade, seguro que disto xa falastes no bar anterior, pero claro, cando ves que un equipo é moitísimo superior a todos os niveis, físico e a nivel xogo, pero claro, cando ves un Oviedo que colista, que calquera persoa que non este a seguir a Liga Española preguntas de cal dos dous equipos é o colista, non di Oviedo o domingo pasado. Non se vellaba, non? Claro, non. Entón, estaba a escoitar, mentre agardaba, que dicía Joaquín que os xoves a intensidade non se pode pôr en dúbida. Eso non é negociable. Non é negociable para nada, pero que o domingo intensidade houbo entre 0 e nada. Estábamos pensando xoves. Sí. Eu non sei se pesou o dos xoves anteriores, estábamos a pensar nos xoves, pero sí que non é negociable para nada. Eu vexo un equipo físicamente polo chan, que agora mesmo eu vexo mentalmente tamén o equipo moi tamén, sí, tes razón. Xogando run, xogando como sen ganas, non hai ideas aí, claro, de aí ven todo, ven se sumas non me dá a sensación de que o equipo disfrute xogando. No. Algo que claro que non. No, pero tivemos tramos da tempada, sobre todo cando xogaba Mingueza, Borja e tal, que eran todo con máis sorrisos, máis imaginación, máis por suposto, cando as cosas saen, todo o mundo é máis feliz, pero o Celta se poidese, como no Football Manager, saltar o partido do domingo o saltaría ese problema. Que estaba pensando no xoves, eso é moi raro. Falando de remontadas, o comentaban polo chat, o Barça en 20 minutos 0-2 contra o Atlético de Madrid, merecendo o terceiro en breves. Así que eu creo pero que... tamén a clave é esa, é que marcaron 0-1 no minuto 4. Claro. E aí xa... Claro, é que iso cambia... Aí xa o Canguis empeza a aparecer, todos sabemos o que lle soe pasar aos equipos de Simeone cando van a especular, ¿no? Con un 2-0, ao final é que... As remontadas son posibles, pero que necesitas calidade, necesitas intensidade. Ante a pregunta que pone aí Antonio Pérez de que se non nos deixou o peor corpo ao Alavés, a mí non. A mí o partido do Alavés cabroume máis. Pero houve unha primeira parte onde se xogou fantásticamente. Exacto. Claro, estaba pensando o mesmo. Dendo minuto 1. E ata pareceme máis normal, porque como que confiáronse, non lles deu tempo a reaccionar na segunda metade, pero é que o do domingo pasado foi eso. Eu entendo que o que adoita dicir Fernando, que os equipos evidentemente non poden xogar os 90 minutos ao 100%, pero eu vexo este Celta de Giraldez desta tempada como un equipo que rara vez xoga partidos completos, non? Entón, isto está a ser un problema porque hai partidos, por exemplo, como o do Alavés, no que o Celta se presenta 45 minutos e despois, bueno, pois encaixa 4 goles finalmente. Que tremendo isto, sí. Claro, a verdade é que está pesado o partido do Alavés. Eu entendo, se perdéramos un 2, entendo, pero 3-0 a 3-4. 3-4, claro. É que é moi duro. O equipo está de algún xeito, non sei, eu creo que iso, que moito partido, o plantel, pois quizáis un pouco curto, pero para mí, Antón, curto en calidade. Curto, Joaquín, eu penso que en calidade. Bueno, ok, perfecto. Bueno, por cantidade, por definición, por cantidade, ningún plantel é curto. Porque todos teñen que xogador, claro. Claro, efectivamente. No, pero por calidade de reemplazar os xogadores que poden estar fora, non? Por exemplo, se está fora, notaríase menos que houvese xogadores que pudesen suplilo con un pouco máis de categoría, non? Sí. Fan falta reforzos en todas as liñas. Un defensa central fiable, un centrocampista e para min falta un pouco máis de un dianteiro, o sea que un poquinho de todo, a verdade. A saber como remata todo isto.
pero sí, é un bache moi fastidiado porque ven no peor momento da tempada, pero é que tamén extraño, porque o Celta, que se algo tivo esta tempada foi seguridade atrás, agora é unha Sí. sensación de equipo Voltamos. blando. Sí. No principio, Non temos nin temos a alegría que tiñamos o ano pasado xogando, nin temos a seguridade deste ano. Un equipo que está non cheira moi ben, Pero bueno, o gallá que cheguei sexa... eu cheguei a pensar que era a estrategia de Claudio de imos perder 3-0 para remontalo e practicar para os xoves, pero non No, efectivamente. Pois foi o caso, non foi o caso. Terá que estudar ben o partido do Alavés para ver como se remonta un 3-0, ¿no? Porque efectivamente... No, creo que o remonte dun 3-0 foi porque tamén timos nos 3 agasallos. Entón, Sí, claro, claro. o Oviedo non agasallou nada, quer dizer, non perdeu case balóns. Tamén é certo que decía por aí alguén, non me acordo quen, que os poucos momentos onde fixemos algo de presión, sí que fomos quen de abrir moitísimo oco. Aí está. Pero claro, nese momento foron ocos que non chegamos a nada porque en canto nos plantábamos delante da porta non sabíamos que facer, non tirábamos. É unha cosa que dixo Claudio tamén na rolda de prensa, que non entendía por que houbo moitas veces que tivemos opcións de tiro e non se tirou. Se volveu cara atrás, se fixo algo que non era o plan, non? Entón, sí, é verdade que con un chisco máis de presión os ocos apareceron e as ocasións estaban. Pero claro, xa foi demasiado tarde porque iso durou moi pouco. Tamén, pois eso, entre o cansanzo e demais, pois non foi efectivo. Pero non era realmente un partido para perder nin de broma, non? Co que ten o Oviedo 0-3 desa maneira. No, estou de acordo. É que o tema das ocasións non xeramos nada, tiramos 3 veces entre os 3 paus. Unha delas creo que foi o dobre remate este que houbo na primeira metade. E a falta de tiro e o estar circulando o balón ao redor do área sen que ninguén encare, nin tire, nin se finalice xogada, é que era desficiante. Incluso dende partida houve un momento que penso que foi na segunda metade, cando despois dunha xugada destas tontas Radu colle o balón estaba buscando alguén para sair con el un pouco controlado, estaba Mingueza só agitando as manos dicindo estou só para subir e deu o balón a Idú que se meteu nun problema que casi nos causa unha xogada punta destas típicas, non? Entón, claro, é que nada, non saiu nada nin do principio nin do cara. Eu de cara ao partido do xoves, unha cousa que sí me preocupou moito do partido de ida foi o feito de que o Celta non tirase ninguna vez por dentro. Sí, iso sí que é moi duro porque son máis de 90 minutos e se un pensa na remontada, evidentemente iso ten que cambiar, pero como se consigue iso? Eu penso que en certo modo a presión é importante, a tensión é importante, o movimento do balón e tentar crear espazos, porque unha das cousas que non funcionaron e ás veces nese partido o Friburgo tiña unha liña de 5 defensas, non funcionou en ningún intre esa creación de espazos, excepto, bueno, agás un par de ocasións, a de Fer López que non entrou, etc. Pero iso, dende logo, ten que cambiar. Con 3-0 xa. Con 3-0 xa... Eso xa chegou tarde tamén. Chega bastante tarde, efectivamente, non? Entón, claro, eu o que vexo é que é normal que Claudio tome nota das cousas que non funcionaron en Friburgo porque na casa vai ter que plantexar un partido totalmente diferente ou moi diferente o que plantexou en Alemania, porque evidentemente iso non funcionou. El saberá por qué, porque ele é o adestrador, ele que move as pezas e quen sabe como están os xogadores de forma. Pero está clarísimo, e non só polo resultado, que o partido, o plantexamento de Alemania non funcionou. Entón, as cousas teñen que cambiar moito no partido de volta e a pregunta é como? Como facer que as cousas cambien no partido de volta? El saberá, agardo. Para min houve moito medo escénico na ida, Sí. Moito medo escénico na ida. Os xogadores estaban moi superados polo ambiente en Friburgo. Eu creo que na casa xogarán máis cómodos.
pois tendo balón e xerando oportunidades, atacando cos carrileiros, como leva atacando o Celta toda a tempada. Pero para min o Celta veuse moi superado pola escena a posta a escena do Friburgo, do estadio e todo. Foi difícil para os xogadores que non teñen experiencia estas noites europeas que bueno, hai xogadores que están xa non é só nivel, é tamén mentalidade de competir e todo, non sei, é complicado, pero eu vin un Celta moi superado a nivel, porque non é o partido do Oviedo, que se xoga mal, pero ves o Celta, non veías nin o Celta, non vías o Celta, vías un equipo que non quería o balón, que rifaba, a xogada era pequeniños. Sí, moi pequeno, ninguén Ás o veces pedía o non saía do pé. campo propio mesmo, entón, claro. Rifaban o balón, sí, era como, pum, tal, de Marcos Alonso a Suetber e tal, nada, ninguén quería o balón e moi mal. Nos duraba o balón entre un segundo E o Friburgo non Friburgo era que tampouco que era que presionaba, sí presionaba, pero joder, tampouco era unha presión home a home que non tiramos espazo, non? No, pero presionou bastante ben, digamos, máis zonal casi, non? Pero Sí. saiu. Eu penso que o peor do Friburgo foi precisamente o control do balón, porque houve momentos nos que sí que o control de balón do Friburgo deixaba moito que desexar, pero aínda así o Celta non foi quen de aproveitar esas ocasións para roubar, contraatacar, etcétera. Estaba totalmente fora do partido Celta. Moi fora do partido, sí. No, realmente, a ver, os goles foron impecables, os tres, quero dicir, non houve nada que decir, non foron... O terceiro, non, quizáis. Sí, o terceiro, quizáis. O terceiro aí quizáis é unha cousa moi parecida ao que falamos antes, ¿no? De centros laterais mal defendidos, que o mellor ese sí que podría ter sido un pouquiño mellor defendido, é moi semellante ao que pasou en algún gol contra o Alavés e un par deles no outro día co Oviedo, ¿no? Pero os outros dous nada que decir, quero dicir, un equipo que tira, que controlou moito mellor o partido e que xa dende moi cedo, que ese foi o problema, ¿no? Tamén é certo que o marcar tan cedo, os primeiros 15-20 minutos do Friburgo estiveron moi ben, pero logo como que baixaron un poquinho o ritmo. Sí. E aí nós non fomos quen tamén de intentar acelerar un poquinho máis, buscar algún espacio máis, empatar. Chegar a empatar tivera sido máis importante, non? Pero non conseguimos porque renunciamos ao balón. E cando renuncias ao balón, pois é moi complexo facer algo, non? Sí, eu creo que o que temos que ter claro, tanto nós como os xogadores, é que o Friburgo non é o Bayern de Múnich. Non, o Friburgo é un equipo dun nivel moi parello do Celta. Sí. Que quizá este resultado 3-0 explícase. Claro, agora entendemos por que o Friburgo parece tan bo tamén, porque, quero dicir, se o Oviedo é quen de meterte 3, ainda que saigas pensando nos xoves e tal, e a la vez metete 4 nunha parte e tal. Este é o problema. Sí, ali está o problema. Entón, o Friburgo é un equipo que fora da casa en Alemania ten números de descenso e concede un montón de goles. Se queredes agarraros a estadística, pero, o sea, que tampouco é imposible que o Friburgo pois poñase nervioso, empece pois como na ida, un pouco a descontrolarse, a veces cando te balón. É posible que pase, pero claro, non é o mesmo un 2-0, un 3-0 é moi complicado de remontar. Sí. E que ata agora, se había algunha cousa que este ano nos caracterizaba un pouco máis, é ser unha rocha atrás. Quero dicir, o bloque que conseguimos ter coa mellora na portería e coa mellora na defensa é que, claro, éramos un equipo que encaixábamos moi poucos goles. E, claro, ter, como decía Susi, 12 nos últimos 4 partidos e voltar a números que xa pensábamos esquecidos, ¿no? Ese é un problema. É un problema... Un problemón. Un síntoma, ¿no?, do que nos está a pasar tamén. Claro, a iso lle sumamos que non estamos estános a custar marcar un gol entre o feble que está a defensa, máis que non conseguimos xerar ocasións, e que súmase todo o peor, o contrario do que dicía Hannah Montana, de the best of both worlds, the worst o peor. Sí, pero que é verdade, eso que di aí Rubén Lomba é algo que xa falamos, é que ese é un sinal da importancia de Starfelt, ¿no? Entre Starfelt e as boas actuacións do Radu, claro, aí é que sustentamos, pero é que outro día non houbo nin a opción de ter boas actuacións, non? Porque ese outro comentario tamén sinala a mediocridade na que estamos, ¿no? Instalada a Liga Española. Efectivamente, sí. Con 12 seguimos de postos europeos, é verdade, porque está pegando
Atlético Bilbao está fallando, bueno, a Real está un pouco aí, o Getafe de repente non sei por qué, aí está tamén, entón, claro. porque problema, ¿no? estamos na segunda división agora. Claro, é que isto parece, o Betis gañas dos partidos. Empata, entón, bueno, estamos aí un pouco así, simpático. Bueno, falando do partido do xoves, na rolda de prensa Claudio Giraldes deu un titular, non? É certo que Claudio fala moi ben de fútbol e a min gustame moito cando Claudio fala de fútbol, pero tamén deixou esta pequena perla, dixo, el que no crea que no venga el jueves al partido. Rápidamente, como valorades estas palabras de Claudio? Porque a mí sorprenderonme realmente. Eu adoito ver en Claudio unha persoa moi intelixente e tamén moi comedida en xeral, e a min sorprendeume bastante escoitar isto, porque xa o tiña escoitado ou lido en redes sociais, pero en redes sociais un lee de todo, non? Entón, ata certo punto agardable ou esperable, non? Pero isto eu non agardaba tanto. Como vedes esas palabras? Por qué? Como? Eu penso que foi psicolóxico. Eso foi unha mensaxe moi dirixida aos seus xogadores. Ele é consciente de como están as cousas, de o que pasa aí dentro. Eu non sei se vichedes, houve en prensa un par de fotos das que sacaron ao final do partido, porque é verdade que o Celta pois saiu, estivo ali, se lle aplaudiu, a xente que nos quedamos, pois aplaudimos e apoyamos. Eso foi algo que os xogadores agradeceron. Agradeceron moito, sí. Claro, hai un par de fotos coa psicóloga no medio, con Borja, cos ollos cheos de babas, sí. con Aspas moi cabreado e moi cagándose en todo, como sempre fai Aspas nestes momentos. Penso que psicolóxicamente o estado do equipo non estaba a ser bo. E esa roda de prensa, esa frase en concreto, é un titular lanzado aos seus xogadores, no darlles, intentar transmitirlles os máis ánimos posibles para decir, chicos, estou aquí, isto é unha cousa de todos, aínda que algunha xente se poda marchar ou poda esta crítica, pero tamén foi penso que era a súa obriga como adestrador, tamén educativamente para os seus xogadores. Eu penso que en un momento normal tivera sido máis crítico co que pasou e non era o momento co partido pendente. Entón ti pensas que falaba dos xogadores e non dos seareiros? Eu penso que sí. Eu penso que era, falaba de seareiros, pero era unha mensaxe para os xogadores, non? Okay. Temos que creer, e se os que estades sentados non creedes, pois non pintades nada, porque que precisamos estar todos ao 100%, non? Tampouco ten bastante sentido, porque o que vai a Balaídos a sentarse o xoves de brazos cruzados pensando, bueno, imos mirar como palmamos, pois tampouco tería moito sentido. Eu penso que é moi difícil, vai ser unha odisea e sorprenderíame moito que pasásemos a semifinais, pero non vou ir pensando que non vai pasar. Eu vou ir coa ilusión, vou comprar a bufanda conmemorativa dese día, que vai valer ouro despois de que gañemos, pero bueno, podo entendelo, ao final tamén apela un poquinho ao que dicía Jorge, non só para os xogadores, pero apela un poquinho a ese sentimento, a esa rabia da afección. Bueno, non me molestou en exceso que fixera o comentario. Eu entendo que di Antón de que Giraldes, pero todos temos o noso carácter, o noso senio. Levas 3-4 partidos facendo ridículo, comezan as críticas, tes impotencia tamén, porque Claudio que sentirá, el dirá, pues somos os mesmos xogadores, estamos xogando o mesmo, e íbamos sextos en Liga, e gañamos o Lyon, e pensará el, pues non sei, pues agora parecerálle un pouco injusto tamén a xente que, porque lera moita crítica tal, ou a ver, aunque creo que o ambiente do celtismo, o comentamos outro día, Antón, é moi proteccionista con Giraldes. Sí. Moi tanto a prensa como pero a prensa sempre foi proteccionista co equipo en Vigo, co clube, hai que dicilo, pero estou de acordo que con Giraldes especificamente. Sí, pero eu penso que tamén pues, está ben que diga, pues mira, pues quero dicir, porque a pregunta creo que tamén era que lle dirías a xente que
Pois pues mira, Claro, que non crea, sí. sí. evidentemente a pregunta é o que se en inglés unha leading question, ¿no? Que dirixe Capciosa, ¿no? a un Sí, lugar sí, sí, sí. capcioso, ¿no? Pero bueno, é que Estaba feita para sacar o titular, ¿no? Claro, sí, claro, sí. pero eu leo ese tipo de cousas e non me gustan simplemente porque eu estou un pouco farto destes comentarios que cheiran un pouco a fanatismo, non? Penso que non digo que sexa o caso de Claudio, para min foi un erro de Claudio, algúns de vos pensades que non, ou pensades que non vos importa tanto, para min foi un erro de Claudio, porque penso que non se pode andar a... Non digo que o fixese ele especificamente, pero hai moita xente que está interesada en redes sociais, no celtismo en xeral, en dar carnés de celtismo, non? En dicir, pois, se non faz isto, non és celtista, e ti que sabes o que eu son, ti que sabes canto tempo levo eu seguindo o Celta ou non levo eu seguindo o Celta, porque teño que facer as cousas segundo ti dis que teño que facelas. Eu podo estar de acordo en que podemos ou non podemos remontar, pero a min non ten que dicirme nin Claudio, nin Celtista 5479K en redes se eu podo pensar ou sentir tal cousa. A min iso é o que me preocupa. Non me gusta esta idea de dicirlle a Susi, pois como ti non pensas que van remontar, pois quédate na casa a ver Sin-chan. Pois iso non é esa non é a situación para min. Non me gusta ese tipo de idea. Bueno, a mí sí. Puedo entendelo. Lo que pasa é que, bueno, o fútbol este mundo ten un puntiño de fanatismo e creo que ás veces os equipos e os adestradores xogan un pouquiño con iso, fai no Cholo, no Atleti, fano moitísimos... O que máis. Fixo no que máis. Fixo no Cruyff, no sei, na súa época. É diferente. E facían os xogadores. Estes xogadores que ás veces sabían que non ian chegar o balón ali na liña de fondo, pero botaban unha carreira para, non sei, para que a xente nas bancadas, pois, non sei, recuperase un pouquiño, pois non sei, ao final, sempre que non sexa excesivo, a mí tampouco me gusta o fanatismo, pero bueno, este puntiño mellor de tirar un pouquiño de rabia na xente. Tamén é certo que o que ten Claudio é que en ningún momento ten ningún rastro de chulería. No, por iso non o critico especificamente, pero simplemente claro, digo que non me gustou esa frase. Foi tamén o típico comentario que si ti ves a parte final completa onde se fai a pregunta e onde sae marcada esa frase, a sensación, se ves 5 minutos de intervención é outra. Se ti só colles o clip, claro. pos o clip nun telediario ou no Marca, onde sexa, ¿no? É solamente o clip de Claudio dicindo o que non quera vir que non veña, claro, a sensación é diferente, non? Estamos tan acostumados a esa manipulación tan asquerosa das redes sociais que, claro, calquera cousa pode ser mal interpretada se non se contextualiza, non? Tamén esa pregunta é que vas a contestar? Bueno, está moi difícil, tal, non sei, eu creo que unha mensaxe forte tamén está ben decila nese momento, e decila, pois, tanto a xogadores como a afección de, pois mira, os xoves xa sabemos que é moi difícil, xa sabemos que as matemáticas están contra nosa, pero que non é como decir, pois, temos que creer todos, e o que non crea, pois que non, pero non sei, tampouco é, non me parece unha soberbia demasiado grande tamén, e aparte de que o fútbol eu non digo que sexa soberbia tampouco, cuidado. No, digo que penso que non o dixo con soberbia, pero No. Pero eu penso que é unha mensaxe forte de decir, pois mira, pois creemos, estamos isto bueno, tamén é certo que ninguén é quen de dar de carnés de celtismo, pero bueno, pero tamén é certo que a xente ten, eu valoro máis a xente que está nas malas tamén, e se os xoves vamos todos cunha actitud máis positiva, animar o equipo e tal, en vez de decir pois que partido máis malo fixemos co Oviedo e tal, non sei que, pois eu entendo que quera ese ambiente no estadio. Sen máis. Claro, eu entendo iso tamén. Penso de todos os xeitos que un pode estar nas malas tamén desde un punto de vista crítico, non? Porque realmente o que estamos a ver nos últimos partidos, pois realmente non é moi esperanzador, pero bueno. Sí, a mí realmente, como xa mencionei antes, a mí pareceme pior o tema este de coller e marchar. Eu podo estar moi cabreado, a mí me pode parecer que fixemos o ridículo como fixemos, pero remata o partido e ali estás, levantas, aplaudes, agradeces aos xogadores, me parece que é unha forma
forma parte da educación que eu penso que temos que ter dentro dun campo de fútbol, non? Tamén é algo que ti pues, ensinas aos que tes ao lado, non? Para min é algo fundamental. Se ti vas con un rapaz ou coa xente máis nova que a ti tes esa actitude, estás ensinando que cando te cabreas o mellor é ir a merda e marchas. Non, esa non é unha filosofía, non? Penso que eso é algo pues, máis importante, ¿no? que estes comentarios, ¿no? que ás veces pues, tamén é verdade que penso que salvo iso non é un adestrador Claudio que teña perdido os nervios nunca, que como ti dis antes que só é falar de fútbol todo o tempo e que cando dá unha mensaxe sempre unha mensaxe moi cara aos xogadores, moi cara a creo no meu equipo, eu teño a culpa, este ano fixo iso moito, non eu son o responsable, son o que fallou tácticamente, ás veces pode decir pues, que non xogamos ben, que fixemos cousas tal, pero realmente sempre dende unha educación, dende unha... Sí, claro, por suposto. Como penso que dá exemplo a outros adestradores que son máis, pues iso, máis proclives a dar o show, ¿no? Desa maneira, ¿no? Como os que falábamos antes e outros que non mencionamos. Sí, eu valoro moito iso de Claudio, sen dúbida, e os adestradores que máis me interesan adoitan ser eses, os que non caen no espectáculo, que ademais ás veces é moi, bueno, ás veces non, sempre é moi populista e sempre hai unha xenda clara detrás diso. Non vexo iso en Claudio e por iso, cando dixo iso, pues me sorprendeu. Eu vin despois a rolda de prensa completa e vexo o tipo de pregunta que é, ¿no? Pero bueno. Claro. Joaquín? ¿Sí? No, nada, que non. Queres dicir algo? Ante esa pregunta que era moi complicado sair vivo ou sair ben parado, quero decir, porque non sei, podes quedar de coitadiño ou un pouquiño de soberbio, pero bueno, está ben, temos que ter personalidade e o Gallá que non sexa solo para a brería e a plantel créase de verdade que pode remontar, porque se eles non creen, non vai pasar. É imposible. No, claro. Está claro. Por moito que empurre o estadio, que estemos os seareiros a tope, se o equipo non cree, non hai nada que pasar. Balaídos marca o primeiro, non, Antón? Balaídos marca o primeiro. Bueno, que marque o primeiro o derradeiro, pero o importante é que marque algún, ¿no? Porque iso quere decir que hai opcións. O que dice el Toy aquí é moi interesante, pero isto daría para un debate cando remate a tempada, ¿no? Moitos deses serán os primeiros en abandonar o barco cando veñan maldadas. Esta é a primeira parte do que di, pero o segundo tamén interesante. Por iso un campo de 43.000 espectadores é unha burrada para o Celta, pero para concertos sí. Bueno, iso é algo que podemos comentar cando remate a tempada, se vos parece. Que di Celtoia de cando veñen maldadas, a mí non me molesta en exceso ese carácter proteccionista que se ten agora co equipo, porque creo que lembramos todos e vivimos tempos nos que moitos afeccionados a primeira que viñan maldadas baixábanse do barco, todo era unha tragedia, todo era negativo e aquí non ia nin o tato. As dúas tempadas previas o último ascenso que vivimos por Honduras, porque o campo estábamos 4 e realmente que era así, que ia a salir a ver, pues, eu lembro un Celta Córdoba, un Celta Sport de Xixón, que o mellor había 5.000, 6.000 persoas en todo Balaídos, estaban as 4 gradas enteras, eran partidos que estaban ben, pero que realmente a xente empezou a apoiar cousas cando se subiu daquela e logo, bueno, viñeron as cousas que viñeron despois, non? Pero é algo que convén sempre lembrar, me parece que é importante, non por dar, como decía antes Antón, non é que sexa un carne de celtismo, senón que tamén hai que saber pues, estar nunha división e noutra, non? Se ti apoias o teu equipo, te gusta o fútbol, te gusta estar aí, pois hai que estar en calquera circunstancia, non? Creo que é un debate interesante porque poderíamos mesmo falar de se realmente o celtismo ten cambiado dun xeito importante, porque agora sí que vemos moitas máis camisetas do Celta, parece que hai un sentimento celtista moito máis fondo, non? Entón sería interesante en algún intre facer un debate sobre ese tema, porque penso que é un tema interesante. Así que vou apuntalo para un futuro. E como temos máis ou menos uns 10 minutos antes de pechar, porque xa nos achegamos ás 10 e aquí ás 3 da tarde, hora típica na que eu teño que sair a facer certas cousas,
pois non imos dar puntos, penso, do partido do vai, porque penso que non hai non sei a quen sinalar, pero sí podemos falar un pouco do que pensades xa para rematar, tanto dende o punto de vista da porra como dende o punto de vista de que porcentaxe lle dades vos ao Celta de que esa remontada do 0-3 o 4-3, a lo menos, sexa posible. Porcentaxe, se pensades que o Celta realmente vai estar nas semifinais e despois tamén se queredes pois resultado e goleadores do partido. Bueno, empezo é difícil. Había un pequeno silencio, evidentemente. Mira, empezo eu. No, 5%. 5%, 5 vou dicir 7,5%. 7,5%. 7,5%. Ah, pero se vas con coma tens que dicir 6,7, que é o que se leva agora, hai que dicir. Vale, 6-7. No, a miña filla di que iso é 2025, é do xa non está. Aquí nos Estados Unidos, en Jackson, ao menos, non está xa de cando nos enteramos, según digas novas xeracións. Xa xa un paso por Según digas novas xeracións, non é, eu non sei. Cando chegue aquí o 2025 estaredes noutra. Claro, xa estarán, claro. Efectivamente. 7,5 dijo aquí. 7,5%, non creo que vaya a pasar. Anímame a pronosticar un 2-2. 2-2. E quen marca eses goles, Joaquín? Pois marca Sweatberg e Javi Rueda. Sweatberg e Rueda, un empate co que sería un 5-2 no global. Quen máis? Eu claro, a porcentaxe, vou dicir un poquinho máis, vou dicir un 20%, sendo moi optimistas, non penso que non vexo moi difícil a clasificación, pero o resultado que vou dicir vai sendo sempre pensando en que ese milagre pase, e vou dicir un 4-1. 4-1. E penaltis. 4-1 e logo hai, bueno, haberá prórroga, penaltis e o que necesitemos, pero polo menos esperanza eu o que espero é que saíamos de balaídos dicindo, bueno, vimos o Celta, se é o último partido da Europa League deste ano, pois disfrutalo un pouquiño. 4-1 e vou dicir que van marcar os carrileiros, vai marcar Carreira e Javi Rueda, e vai marcar Aspas 2 goles. Aspas 2, bueno. Sí. A estatua de ouro. Susi, eu podo dicir que se isto ocorre, é moi probable que Iago Aspas, marcando esos 2 goles, probable que renove para a vindeira tempada, se é así. Di aí Rubén Lomba, por certo, que a UEFA dá un 8% de posibilidades de que o Celta mira, como eu pase a vindeira rolda. Eu ia dar un pouquiño máis de porcentaxe, ¿no? Eu pensaba nun 10%, ¿no? Para, bueno, nin tan arriba nin tan abaixo, é un 10%, realmente eu penso que complexo. Pero, como sabedes, a min nas porras non me sae ser realista. Non me sae ser realista. A ver, fantasía, Estou pensando na épica. Un pouquiño semellante ao que dicía Susi, pero 4-1 sería máis cruel. Non. Eu vou 3-3. O lo 4? 3-3. A lo loco. 3-3. A lo loco. 3-0 aquí, 3-3 no global, o sea, gañar 3-0. Bueno. Ir a penaltis. E que nos penaltis sexa un espectáculo, que Radu paredou, non sei, algo é dicir, 3-0, non do Celta. Claro, 3-0. Que o global sexa 3-3 e sexa isto unha cousa dramática, espectacular, total, non? Estaría ben gañar unha rolda de penaltis que nunca pasou. Sí, é que é unha cosa que non temos costume, non? Nin con Cañizares. Pero con Iván Villar ou con Radu? Non, evidentemente con Radu neste caso, non? Pero dixen que Radu paraba dúas, lembrade que nin con Cañizares gañamos unha rolda de penaltis. Cañizares que o comentarista do comentarista que teña. Sí. O que pasa é que un comentarista que a min, ás veces é demasiado é moi filosófico e pouco falando de fútbol, sabes? Ás veces me custa moito escoitar a Cañizares. É un tono moi calmado, moi tranquilo.
A mí non me disgusta, quero decir, pero... Así pero calmado sí é un pouco como un cura, ¿no? O sea, es unha Sí, cosa así sí, moi... sí, sí. Canizares me duerme, di Rubén Lomba. Penso que... Totalmente de acordo. Sí, teño esa sensación tamén. Sempre. Eu Sí, sempre. prefiro os comentaristas hispanoamericanos que hai aquí en ESPN Plus e, no seu defecto, os comentaristas en lingua inglesa, que sempre adoitan ser mellores, non sempre máis espectaculares, pero sen dúbida mellores en canto a contido, ¿no? Quen marca eses 3 goles, Jorge? Pois mira, va a marcar Fer López, va a marcar Jugla e va a marcar Aspas. Fer, Jugla e Aspas. Bueno, eu realmente estou moi con Joaquín neste caso. Eu vou darlle un 7% de posibilidades ao Celta para non estar de acordo coa no, un 9% de posibilidades para non estar de acordo coa UEFA, porque non hai que estar en deixamais de acordo coa UEFA, nin coa FIFA. Iso está claro. E despois o resultado vai gañar o Celta, pero só 2-1, entón non será dabondo para pasar. E os goles, pois vou dicir Jutgla e vou dicir tamén Aspas no seu derradeiro partido europeo. No, hombre, mira, Aspas vai marcar o 3-0 no minuto 97. 97. 97 para ir xa a prórroga e xa un espectáculo. Di Rubén Lomba, yo tamén prefiero con TQHT, que te tenías que haber tirado. Magnífico título de podcast, por certo. Pero el jueves prefiero ambiente de campo e vivirlo aí. Eu sempre digo que prefiro o partido sen comentaristas. Se eso fose posible, simplemente co ruido ambiente. Iso é o que máis me gustaría. E di tamén por aquí Charlie Brands que o porteiro deles é un especialista parando penaltis máis que Radu. Bueno, pois entón... Dicía outro día Cañizares que era un portero moi pesado, entón que había que tirarlle polo baixo. Entón, sí, certo. Decía iso, ¿no? Pois para iso, Jorge, temos que tirar, que non tiramos. Claro, claro. Pero foi o noso erro outro día, que non tiramos moito. Tenías que haber tirado, como de rapaz. Como dirían claramente os dos rapaces, sí. Pero cantos newtons pesaba, o que tamén habría que preguntar. Bueno, entón, entre os 4 que estamos... Ten que falar con Benítez, que é o experto en newtons. Entre os 4 que estamos aquí, 2 pensamos que non pasa e 2 pensades que sí que pasa, así que 50% dun xeito, 50% dos outros, do outro, pero os 4 profundamente celtistas. Que facemos se pasa? Que facemos se pasa, Antón? A ver. Home, a ver, se pasa, traio a guitarra e toco a Rianxeira. Que vos parece? Bueno, está ben. Perfecto. Está ben. E conectamos dende Praza América o xoves. Iso, por suposto. Iso agardo. Que menos. Bueno, son xa as 10 da noite. Supoño que algúns de vos disfrutaredes coa segunda parte do partido Atlético Madrid-Barça, que vai comenzar... O co Liverpool, ou co Liverpool tamén podría ser. Sí, o Liverpool, co que teño na casa, solamente agora mesmo están co Atlético Barça, que teño a miña filla vindo, pero como é o Liverpool? Non mo dan o Pois 0-0 0-0, sí, creo que van. 0-0 Liverpool no descanso, 1-2 o Barça gañando o Atlético de Madrid tamén o descanso. Vai estar bonito o partido do Barça. Vai ser interesante, sí. Eu non poderei velo, pero bueno, o mellor vexo despois en diferido. Susi, moitas grazas, como sempre, por estar aquí no Bar Celeste. Sempre que podas pasar, pois aquí os micrófonos sempre están abertos. Gracias a vos. Bueno, falaremos o xoves. Se pode ser con boas novas, pois mellor que mellor. Senón, aquí estaremos no próximo bar. Como sempre, un placer estar con vos. Pois o mesmo dicimos, e tamén o mesmo dicimos a Joaquín, grazas por estar aí, taxa o Miquet, e que gañe o Celta, que gañe 4-0 se pode ser. O vaya, eu nin o verei, porque non creo. Bueno, claro, evidentemente. Ti escoitas todo o que di Claudio e despois falo. Nin o encendo. No, bueno, pouco creo, a verdade. E hora un pouco anticlimática, para a remontada. Unha remontada 6:45 e tal... As remontadas son nocturnas, non? Non sei, para mí unha boa remontada ten que finalizar prácticamente nas 12 da noite ou así. Pero vai haber prórroga, entón... Sí, ten que haber moitas prórrogas para rematar. Xa dixo Jorge, minuto 97, vai ser o terceiro gol, o de Aspas... Pode rematar o partido o día seguinte, non?
moita xente vai pensar como é a 7:15 non vou chevar bocadillo porque logo ceno na casa. Grave error. Levade bocadillo porque imos chegaría ás 11 da noite polo menos. Cuidado, pois sí. Tirade un par de petardos por aí preto do hotel do Friburgo a ver se duermen mal e tal. Vamos a ver que dá. No, petardos bueno, non. Unha aperta. Grazas, Jorge, tamén por estar aí. E vémonos se cadra en semifinais da Europa League o martes vindeiro. Pois un placer, nunca se sabe, pero bueno, aí estamos, polo menos falaremos do que acontece no partido e do resto de como encararemos o resto do que queda. E para axudar o Celta, como sempre, tanto nese partido como no vindeiro partido de Liga, que a ser bastante complicado tamén, porque será fronte o Barça, imos dar ese berro celeste a tres voces. Eu deixo o balón botando, vos a berrar coa forza que podades para axudar a este Celta. Grazas a todos e a todas por estar aí. Voltamos o vindeiro martes aquí no Bar Celeste. Coma sempre, o de sempre. Celta!